Hola, ¿cómo te chamas? Chámome Pablo. E a que te dedicas? Eu son profesor de educación especial nun centro de aquí de Londres e traballo con rapaces con autismo. Fuiste a traballar algunha vez ao estranxeiro? Sí, pero como voluntario. Cada ano vou a traballar en Nepal nun proxecto de cooperación internacional con rapaces con discapacidade que son residentes dun orfanato moi grande en Katmandú. Que máis te gustou destas escapadas? Son moitas cosas, a xente, o contacto coa xente, ver como teñen outra forma de ver as cousas, intercambiar ideas e impresións. Tamén me gusta bastante a comida de Nepal, pero bueno, eso é outra historia. A xente de Nepal é parecida a xente de Galicia? Que boa pregunta. Pois en certo modo, sí, porque son bastante retranqueiros. Un pouco tamén teñen esta cousa que non se sabe se suben ou baixan as escaleiras cando te cruzas con eles. Nese aspecto, sí. É un sitio ademais que, bueno, a min recordame moitísimo unha parte de Galicia que se chama O Caurel. Non sei se a coñeces. Pois, moitas grazas. Gracias a vos. Ata logo. Hasta logo.